O liño e o coiro son os protagonistas da economía de Guimaraes. As abondosas industrias téxtiles e de calzado nútrense de mans adicadas noutrora á artesanía. Esta zona caracteriza-se por uma cultura rural com operários. A cultura que familiar destas comunidades ainda tem muitos padrões da economia rural, só que atualmente trabalham em fábricas que podem ser desde calçado à confecção. Cando empezou a traballar o liño? Eu tinha 13 anos. Comecei a fiar, mas era só o grosso, só os tomentos. Agora linho, comecei para aí há 4 anos, só o mesmo fininho. Comecei aquilo por uma brincadeira. Comecei, tinha por aí bastante, comecei a fiar e tal, e eu depois comprei e comecei assim a ter gosto no linho, e agora tenho mesmo paixão pelo linho, que às vezes até dão hora e meia, 2 horas e eu ainda continuo a fiar. Eles estão na cama a dormir e eu estou a ver a televisão e a fiar. Que traballos fai vostede do liño? Semeio, arranco, ripo, espado, fio, restelo, é o cedeiro, há um cedeiro que é mais fininho, aceda-se e é tudo, fio, dobo, faz tudo. Tudo o que é do linho faz tudo, só non teso. María sementa o liño en abril. En verán recóllese a planta e comenzan os labores tradicionais de transformación en fío. As matas rípanse para separar a semente ou liñaza. Dos talos macerados e batidos sairá a fibra na de luva, aínda moi áspera. Co espadelado e rastrelado vaise tratando a estopa ata acadar unha textura asedada coa carda final. Os antigos fiadeiros perdéronse e agora María fía no liño diante da televisión. Ás voltas do sarillo avían o fío en meadas listas para seren cocidas e branqueadas con cinza. A reacción alcalina que produce a cinza axuda á descoloración das fibras expostas á luz do sol. As madeixas son estendidas ao clareo durante semanas. Cando se consegue a tonalidade adecuada, sécanse e coa devandoira fanse os novelos listos para seren tecidos. Gostas de ver a túa avoa traballar o liño? Gosto. Cando chego da escola, coa métese a fiar e vou ver. É probable que Carlota, a neta de María, aprenda dos seus avós os labores do liño que nunca lle ensinarán na escola. Clarinda Ferreira, a tecedora de Cercedo, di que o goberno estragou todo. Os rapaces estudian moito ata os 16 anos, pero non saben facer nada da vida. Clarinda ten unha clara conciencia do valor do seu traballo e obrígase a tecer todos os días para manter vivo o oficio. Ningún membro da súa familia continuará con el. A revolución industrial e as canelas mecánicas xa pasaron pola aldea levando as mans artesás para as fábricas. Separar que fíos, eso, Imposible comparar a velocidade e precisión desta fervenza de fíos coa rústica urdime que o tear de Clarinda arrandea. As leis do mercado forzaron un trepidante ritmo de produción naquel quefacer domiciliario pouco rendible. Estamos en Lordelo, na fábrica San Pedro, fabrican tecidos de liño e de algodán. Pódenos explicar que é o que fai exactamente esta fábrica? Nós. Basicamente trabalhamos tudo aquilo que seja para o lar, desde os lençóis, desde as toalhas de mesa, desde as toalhas de banho, os linhos para um artigo de melhor qualidade, digamos, tudo aquilo que esteja relacionado com o lar, nós fazemos. Esta fábrica, como outras da comarca, absorbe man de obra procedente do ámbito rural. O traballo feminino fóra da casa introduciu cambios transcendentais na organización familiar, sobrecargando o horario das mulleres que non romperon drasticamente coas formas tradicionais de vida. Cuántos operarios traballan? Trabalhamos, temos aqui cerca de 250 operários. Todos desta comarca? Sim, sim, todos da zona, mais ou menos. E, por lo tanto, unha fábrica que ten aquí unha importancia económica. Sim, temos a São Pedro existe aqui há cerca de 78 anos. Foi criada na altura como uma empresa familiar, que foi evoluindo ao longo dos tempos. Múltiples talleres e o reparto de traballos a domicilio explican o forte desenvolvemento do téxtil industrial en Guimaraes. Agora, o liño procede de Bélxica e Irlanda e incorporouse o algodón de Exipto e Turquía. Os produtos confeccionados destínanse tanto ao comercio interior como ao mercado exterior, fundamentalmente ao español. A relación que as familias de operarios seguen a manter co ámbito rural permitiu conservar vivas na comunidade moitas actividades artesanais. Unha valoración cultural e mesmo artística deste patrimonio impulsa a súa transmisión ás persoas máis xoves. A Feira da Terra de San Torcato é unha ocasión de promoción para os artesáns vimaranenses. Promovida pola Asociación para o Desenvolvemento das Comunidades Locais, ten como obxectivo non só amosar o amplo repertorio dos oficios tradicionais ligados co agro, senón proporcionarlles unha vía de integración na economía urbana. Os curtidoiros foron o outro elemento protagonista nos inicios industriais de Guimaraes. Nos arrabaldes da vila, á beira dos regatos, instalábanse as pías e secadeiros para o tratamento das peles. Ao seu abeiro naceron moitos talleres familiares de fabricación de calzado. As bacías e tinallas enchíanse de cal, excrementos e casca de carballo para curtir o coiro, nun proceso que se alongaba entre 9 meses e un ano. Actividade rexeitada pola súa dureza e alto grao de contaminación, foi desprazada da comarca ao tempo que era substituída polo tratamento químico da pel, pero a mestría dos zapateiros de taller deu pé, igual que no téxtil, ao desenvolvemento dunha potente industria do calzado. Só posso dizer que é uma fábrica de calçado que tem 240 empregados, produzimos cerca de 2.000 pares por dia, fazemos também parte de um grupo de calçado em Portugal, porventura deve ser o maior, fazemos cerca de 10.000 pares por dia de sapatos. Este grupo tem várias fábricas, entre as quais a de Guimarães, outra no Porto, e temos também uma em Cabo Verde. Nós fazemos sobretudo sapatos de homem e botas de montanha à prova d'água também. Nós compramos a pele por vezes em Portugal, normalmente é em Portugal, já acabada, mas às vezes compramos pele em bruto, portanto chama o crust, em que depois é trabalhado, e existem fábricas, mesmo em Guimarães, existem fábricas que depois fazem acabamento de pele. Outras vezes é preciso que a pele tenha uma outra cor e é preciso tingir a pele e, portanto, existem as empresas de curtumes. Aqui em Guimarães já houve várias, agora não existem tantas como isso. Na fábrica Fundador, a confección dun zapato está organizada mediante un meticuloso proceso de corte colado das pezas en serie. Os especialistas no corte das soletas patrón desempeñan a función máis cualificada. Sen embargo, unha operaria da cadea debe repetir o mesmo movemento centos de veces ao día e cada fase conclúe cun riguroso control de calidade. O inicio da fabricación dun novo modelo supón unha liberación e, ao mesmo tempo, un reto en conseguir o xesto máis eficaz nun tempo mínimo. A faciana menos amable do desenvolvemento tecnolóxico ponse de manifesto. O traballo rutinario e alienante da cadea parece un sarcasmo para estes fillos e netos de artesáns. Cando os 2000 pares de zapatos diarios chegan á embalaxe, un camión agarda para transportalos ata as redes de distribución do comercio internacional. Perto das fábricas, no mundo da aldea, atopamos tamén outro lado escuro da puxanza industrial da comarca. Nestes momentos, pode contarnos como é o problema do traballo infantil? Há moitos meninos que están a traballar, as industrias mandan traballo para as casas, os meniños responsabilízanse dese traballo, como é que iso se fai? Esse problema é muito complexo. Podemos dizer que ainda há famílias que ajudam a que continue a haver o trabalho infantil, e esse trabalho infantil tanto pode ser dentro das próprias empresas como no seio da sua família, que é um trabalho desenvolvido por toda a família em que as crianças também participam. É um trabalho domiciliário, em casa. Xorxe Correia, membro da Asociación para o Desenvolvemento das Comunidades Locais, guíanos polos claroscuros da economía comarcal. Unha xeración intermedia de avós, aínda novos, actúa como nexo entre o mundo rural e o suburbano. Nela está depositado o patrimonio dos oficios agroartesanais. A asociación tenta tamén resgatar este legado como solución económica para o paro obreiro que se estende pola rexión. Consideramos que o artesanato é uma forma de expressão cultural muito rica e desenvolvemos uma ação que se chama Feira da Terra, no sentido de promover e valorizar esse trabalho, esses trabalhos, a par dos produtos agrícolas. Há cursos em que tentamos que os artesãos, que já têm uma idade relativamente avançada, possam transmitir às gerações mais novas essa arte e ofício. O aprezo pola propia identidade cultural e a recuperación da tradición inspiran o cambio económico que se está a producir en Guimaraes. Novas mans aprenden dos xestos da memoria como construír o seu porvir. Son hoxe en día mans esenciais na memoria de Guimaraes María a fiandeira, Xosé o cesteiro, Francisco Machado o Xiquiño dos bonecos, Clarinda Ferreira, Joaquina López e a familia de Domingos Freitas. O desexo de coñecer os seus oficios inspirou este documento. Carlos Costa de Lenzo San Pedro, e Rui Moura, de Calzados Fundador, ilustráronos xenerosamente sobre os aspectos da produción industrial. Jorge Correia propiciou e organizou boa parte da documentación. E a Escola Cisave de Guimaraes foi a nosa alentadora anfitriona por terceira vez. Adicamos con todo o afecto o noso traballo a Manuel Antonio Areias Romano. As Mans de Guimaraes está realizado e producido polo taller de vídeo Claqueta e Leucocitos do IES Luis Seoane de Pontevedra.